O Club Natación de Boiro continúa preparando o Campeonato de España de Triatlón Sprint en Pontevedra, que terá lugar na fin de semana. Boas sensacións para os boirenses, que os pasados días competiron nunha cronoescalada boiroite ou participaron na travesía solidaria a nado Ría de Noria. Boas sensacións do Club Natación Boiro nas probas que realizaron os seus deportistas a poucos días de participar no Campeonato de España de Triatlón Sprint en Pontevedra, que se desenvolverá esta fin de semana. Realizaron cronoescalada do grupo triatlón a Oiroite, onde Xacobe impúxose cun gran tempo e onde todo o grupo estivo nunha gran altura de nivel. Moi boa sensación tamén das rapazas, que pouco a pouco van collendo forma para o debut na Liga de Clubs da Segunda División Nacional. Tamén participaron os integrantes do Club Natación Boiro na travesía solidaria nado Ría de Noia, sobre 3.800 metros, onde os nadadores cumpriron notablemente cun mar en condicións complicadas polo vento e a forte corrente na ría. Destacan o segundo posto de Manu Pérez e o primeiro en feminino de Noelia Vilarnovo, cunha destacada actuación tamén de Miguel Abelleira, Brais Barcala, Carmen González e Celia Pérez.